Incrementa a formación e promover a inserción laboral das mulleres. Estes son os obxectivos que persegue a Fundación Amigos de Galicia a través do curso de almacén na cadea da logística que vén de impartir no Concello da Pobra. E valorar moi positivamente, non? Que podamos ter esta posibilidade de darlle a xente, neste caso as mulleres, esta posibilidade de formación en como conseguir traballo e tamén nun traballo concreto como era pois o curso sobre almacén e logística nos almacéns, non? Para traballar pois un supermercado, nunha empresa, no que sexa posible, non? Non é a primeira acción formativa que a entidade promove no municipio, onde xa se impartiu un curso orientado ao sector da conserva con grandes resultados. O anterior foi que tuvera un éxito alto porque realizouse con empresas de conservas que pretendemos tamén outra vez volver a facer ese curso porque a insertabilidade de esos cursos é moi alta. Eu creo que estes cursos que facedes, o outro día falaba con un empresario que está ampliando as súas instalacións aquí relacionado tamén co mundo da conserva e me comentaba que había unha gran demanda neste momento, por exemplo, de carretilleros, de persoas vinculadas ás empresas e o mesmo pois, ocorre coas da cadea alimenticia. Así que é importante fazer estes cursos, é importante que vos sigades preparando. As usuarias da entidade que participaron nos cursos recolleron esta mañá a certificación acreditativa da formación, que lles abre un novo camiño na busca dun emprego. Estas actividades enmárcanse no programa de formación en feminino, subvencionado pola Deputación da Coruña.